antes de nada, como se empezó, pues recordando que tenían que venir aquí a las instituciones ofrecernos instalaciones de todo tipo que no nos fan, no caso de Brod y todo este discursillo que ya conocemos, nos, que habíamos escuchado tantas veces aquí, medios de comunicación, en todos los lados, por parte de este gobierno, que todo eso ya estaba arranchado en aquellos años 2005, 2006, 2007. Estaba todo, todo estaba arranchado. Incluso se fixo famosa aquella frase de a deuda histórica do Grove está saldada, aunque o alcalde non recibía habitualmente. Pois estábamos convencidos de que todo eso estaba feito e agora resulta que todo é culpa do PP. Pero bueno, con ese discurso sabemos que temos que convivir e vamos ao tema. Probablemente despois dos prolegómenos que xa leva encima este asunto, falarles de rentabilidade social, de accesibilidade en todas as dependencias, instalacións e anexos, de un turismo social e innovador, de un novo nicho de mercado, de un novo produto turístico e, por tanto, de novas oportunidades, ou da creación de postos de traballo, os que sexan, non os podo cifrar agora, pero os que sexan, falar de postos de traballo nesta época que estamos, a verdad que non é moco de pavo, pero seguro que falar de todo isto o consideran vostedes unha perda de tempo, pero tan só porque nunca o fixeron, nunca, nunca falaron desta suposta preocupación con esta corporación. De seguro que o que lles interesa é outra vertiente máis política do asunto. Levamos días escoitando argumentacións de todo tipo que inciden sobre todo no catastrófico que sería para o sector levar a cabo esa instalación de pousada no lugar da Avanzada. Mestúrese o tema da ubicación do obradoiro de hostelería e xa de paso que estamos, pois introducimos o tema este da titularidade do solo, que máis clariña non pode estar. Gustaranos máis ou menos, pero máis clariña non pode estar. E a responsabilidade é únicamente desta casa. E probablemente, curiosa, sexa o asunto que menos preocupa os veciños en toda esta historia. Pero contribuye, eso sí, a crear un clima irrespirable no que parece que o ser ou non ser do Grove pasa pola conversión dese edificio nunha pousada. E para elo estáse a utilizar toda clase de artimañas, menos a que si este goberno fose mínimamente responsable empezaría por utilizar o diálogo. E o diálogo non é unha artimaña, é unha virtude que vostedes non teñen, non dispoñen desta, pero nunca o fixeron. Non é o fuerte de vostedes. En este caso, tampouco lles interesa. Interésalles facer ruido, crear confusión, sacar rédito político de toda esta historia e que tape, por unha banda, a nula xestión política deste goberno e poidera, se for o caso, axudar a apuntalar un pouco a opción política de cada un de vostedes, porque son moi conscientes de que o bagaxe a presentar é moi escaso e, sobre todo, moi desilusionante. Utilízase, como acabamos de escoitar na moción, a información sesgada. Solo se dá a que interesa. Sucederon moitas máis cousas das que aquí se dice e que dan validez absoluta no tema dos terrenos, me estou a referir. E dícese gratuitamente que a venda feita no seu día é ilegítima, é nula de pleno dereito, e nos quedamos tan anchos. Eso se dice aí na moción. E se iso é así, e se tal é o convencimento, digo eu que vamos a facer aquí a discutir todo este asunto. Reclámeno, exíxano, ou tomen posición que vai máis no seu estilo, e na mentras os demais explíquenos por que neste momento
sale todo este asunto? ¿Por qué se esperou hasta agora para chegar aquí? Este feito, xunto con outros máis, demostran que o interés de vostedes con respecto deste asunto é político. E non me cansarei de repetir. Vir a estas alturas, non se ofusque, señor Besada, vir a estas alturas e logo de 4 anos a decir que lles preocupa o sector do turismo, da hostelería, non convence a ninguén. Vostedes xa non engañan a ninguén. O trato que vostedes lle deron a este sector neste tempo é por todos coñecido, por eles especialmente padecido, e en múltiples ocasións tuvemos a oportunidade de escoitar as queixas das súas bocas. Acordarse deles neste preciso momento non deixa de ser curioso. E non sei se para pedirlles ou para exixirlles un posicionamento, que se pusieron contra, que sean contra, claro está. E isto, logo de telos abandonados, e de non telos en conta en todo mandato. Un tema de tantísima trascendencia, como aquí se plantexa, e, sin embargo, non fomos chamados nunca os membros desta corporación, os da oposición, me refiro, para falar do mesmo. Nunca. Nin tampouco o Consello Sectorial do Turismo foi exposto nunca este tema. Si ben é certo que no Consello Sectorial de Turismo nunca foi exposto ese tema ni ningún outro que despertara o interés do sector. E que oportunidades perderon vostedes porque estes asuntos tratados neses foros que somos que corresponden cos interlocutores adecuados e coa tranquilidade necesaria e cos datos sobre a mesa, os datos, non con grandilocuentes declaracións, sino cos datos, estou convencido de que a acuerdos chegaríamos. Recórdolle o magnífico foro que sería o Consello Sectorial, porque ali están representadas todas as forzas políticas, ademais dos sectores profesionales implicados. E aí se demostra a preocupación polo sector. E aí se lle dá voz, e aí se buscan acordos e solucións. O que sucede é que isto non lles interesa. Vostedes buscan a confrontación, o rédito político, e vostedes buscan un clima irrespirable, decía antes, que, a ser posible, leve a xente á rúa, como sucedeu fai 4 anos e pico co tema de Feixón. E para que? Para despós fallarles, para despois abandoalos, para deixalos tirados como fixeron a continuación, a pesar que dice que están traballando moitísimo nelo. Vostedes si merecían agora unha manifestación, e non como aquela, senón moito máis grande, por mentirles o povo, por engañalos e por non cumplir a palabra dada. Tiveron e teñen o poder, tiveron e teñen durante todo este tempo as armas necesarias para sacar ese tema adiante. Me estou seguindo referindo ao Peixón. Que ese sí é vital, ese sí é o ser ou non ser deste concello, e exemplos acabamos de ver. Tiveron e teñen o apoio incondicional deste grupo político, 7 votos incondicionales, que para que non houvese dúbidas, metemos fai algún tempo xa un escrito o rexistro na ventanilla deste concello donde nos comprometemos a elo para sacalo adiante, para resolver o primeiro e máis importante dos problemas que ten o concello. Pero que fixeron vostedes? Nos dicen que traballar moito, pero non cree nada, eso non cree nada. E poderíamos seguir aquí enumerando casos e casos que as distintas administracións levan a cabo case que diariamente con este tipo de fórmulas. Administracións de todas as cores políticas, de todas. O PSOE, máis que ninguén, foi o auténtico especialista. Eu penso que foi que nos enseñou este camiño. O BNG non, pero porque non ten poder, non por outra cousa, Bien.
En calquer caso, non paga a pena seguir, como dixen, porque a preocupación deste goberno é crear un clima que faga ver que todo isto é un despropósito e de paso pescar un puñado de votos no medio da confusión. A linguaxe que se utiliza, os métodos e, sobre todo, a non participación que deron a corporación e os axentes sociais que tanto echen a boca con eles, así lo demostra. O obradoiro de hostelería, que nestas instalacións se leva a cabo, é algo no que todos estamos de acordo en defender a súa ubicación. Que quede claro. Que renuncie a Diputación ao proxecto de instalar unha pousada na Avanzada, o sinto, non o compartimos. Primeiro, por non entender que elo sexa unha ameaza, o sea, ou esa ameaza que vostedes predican, e segundo, porque ninguén, non é que nos convenceran do contrario, é que ni o intentaron, ninguén. Eso tamén é o que temos que decir con respecto a ese punto número 1. E logo, que se manteñan os usos públicos deses terreos, o obradoiro de hostelería, que non escola, e o campamento xuvenil, si o aprobamos. Punto 2. E digo de paso, nunca escoitamos a ninguén que o tema este do campamento, supoño que será outra desas afirmacións gratuitas. Curiosamente, é un dos temas no que ten investido de maneira importante a Diputación nos últimos anos e presume bastante delo. É que se invista neses terreos tanto na mellora das actuais instalacións como na dotación de novos equipamentos, se dice aquí, deportivos, culturais, educativos, etc., que si son necesarios, como solicitan aquí no punto 3, tamén o apoyamos. Solicito yo ao alcalde que poidamos votar esta moción por puntos, por apartados. Transcato dicindo que non. Vale. Recollidos como se expresan vostedes na parte dispositiva, así, os pidiños, excepto que lle pedía que retirara eso que falaba do punto 4, eso que alude ás inversións noutros concellos da contorna, non vou a calificar. Eu xa sei que lle dixo, querido alcalde, o señor Mascato, que non vai, xa sei. Pero estou yo a ofertar de canto puntos que nos ponen na súa parte de dispositiva o apoio decidido para tres deles. Nas súas mans está, lógicamente, poder concedérnolo ou non.